O Museo da Emigración Galega na Argentina, o MEGA, acaba de cumprir 10 anos e para celebrarlo quixo premiar os que colaboraron no crecemento desta institución. O acto serviu tamén para presentar a nova mostra do museo, Cartas con Morriña. Durante a xornada non faltou a música galega e a quimada. Logo dunha década preservando a memoria histórica da colectividade galega emigrada a Argentina, o MEGA celebrou o seu aniversario premiando a quenes doaron boa parte das súas pertenzas para facer que a institución crecera. O museo é un centro referente que ten entre os seus desafíos consolidar, ampliar e digitalizar os seus contidos. Para nós é un orgullo que, como gallegos, este é o museo máis importante de toda a diáspora. A institución aproveitou a efeméride para renovar os contidos das súas vitrinas e estrenar unha nova mostra, Cartas con Morriña. Unha cantidad de 50 cartas aproximadamente que van desde 1920-26 hasta 1969, digamos, la década del 70. Uno en ese abanico cronológico puede ver los diversos cambios a través de todos estos años, pero la realidad es que los temas son recurrentes. Na celebración non faltou o son da banda de gaitas Dúas Beiras, o grupo folk Achaibada Ponte e, por suposto, a tradicional queimada e o conxuro do mestre de cerimonias por excelencia da colectividade, o Muxo.